moi boas. Hoxe estou en Silleda, dentro da Semana Verde de Galicia. Vou participar na carreira Abanca Semana Verde, percorrido de 7 km, no que o obxectivo non sei moi ben cal será. Somos poucos inscritos, hai sobre 100 e algo, así que igual se apertamos un pouco podemos chegar ao podio, pero non está moi claro. Vamos empezar a cantar, que quedan 20 minutos, e vémonos agora na saída. Pistoletazo, como decíamos, una volta a este circuito, a este... que rematan a súa participación, como Pablo Iglesias Comojo, e co dorsal 69, Miguel Iglesias Amores. Pois ata aquí o que foi a carreira Abanca Semana Verde. En canto ao meu resultado acabei de 14 e quinto da categoría, con un tempo de 24 minutos e 16 segundos. Saín tranquilo porque os adoquins da Semana Verde esvaraban e unha vez pasado ese tramo intentei chegar ao podio. De feito, houve uns kilómetros nos que fun terceiro da categoría, pero a falta de 2 kilómetros deu-me flato e case non daba respirado, polo que tiven que ir máis tranquilo e non puiden pelexar por ese podio. Tamén tiven problemas grabando, na parte final non gravei nada. Por sorte, un dos amigos que veu ver a carreira estivo grabando e pasou uns vídeos, senón non había nin chegada á meta. O percorrido foi reducido dos 7 km anunciados a 6, non sei cal foi o motivo, pero viña sendo o mesmo dos anos anteriores. Saída dende o recinto da Semana Verde, e cando saímos un constante sube e baixa por terra e asfalto, unha forte baixada e subida nos últimos kilómetros a carón da autoestrada. A distancia final polo reloxo foi de 6,2 km. O prezo por participar foi de 5 euros e os puntos positivos, pois había zona habilitada para aparcar os corredores,
aínda que nunca é a que marca no regulamento, xa que este ano fun ali e dixeronme que era na seguinte zona. Cheguei e non sabían nada, incluso me pediron unha acreditación para poder aparcar ali. Voluntario en algún cruce, non en todos. Avitollamento intermedio con auga, o avitollamento final completo, as duchas ao carón da meta, pero casi non botaban auga. Agasallo dunha medalla finisher que teño por aquí. E tamén dunha camiseta. Os puntos a mellorar, pois a parte da zona de aparcar que nunca está ben marcada e de que as duchas case non botaban auga, pois o percorrido é outra cousa que non me gusta moito desta proba, xa que ten moito potencial para que sexa unha carreira diferente ao estar dentro do programa da Semana Verde, e dá a sensación de que se fai por ter algo máis no programa, ademais de ser un día pouco habitual, como é o venres ás 9:20. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.